Estas son as 10 trolas que escoitarás sobre a sub-16. Se non o teño, vanme por unha multa de ata 30.000 euros. Calma, non son 30.000 euros, son 80, que tamén son cartos. Va, non pasa nada, porque en realidade non é obrigatoria. Negativo, é obrigatoria a partir do 1 de xaneiro de 2026. Este trebello vaime localizar todo o tempo e enviar os meus datos persoais. Falso tamén. Só envía a túa localización cando se activa con fins de seguridade. En realidade, calquera baliza conectada serve. Non, só as homologadas pola DXT. É que necesito unha app para que se conecte. Non, a V16 xa ten todo incorporado. Aquí todos son cartos, que teño que pagar tamén pola conectividade. Tampouco, a conectividade xa está incluída no prezo. En riba non se conecta, nin en túneles, nin en zonas sen cobertura. Negativo tamén, o trebello este funciona ata en situacións difíciles. A baliza V16 chama ao 112 e ao guindastre. Tampouco, a súa función é sinalizar e enviar a posición do coche. O que diga eu, que os triángulos seguen sendo máis seguros. Estás segura? Coa V16 non tes de camiñar nin 100 metros nin correr o risco de que te atropelen. Se viaxo ao estranxeiro e teño que mobilizar o meu coche, teño que usar os triángulos. Que non, que non! Que a baliza pode usarse nos países que asinaron a Convención de Viena. Francia, Portugal, Alemanha, entre outros. E recorda, Para non ter problemas, ten a túa baliza preparada o 1 de xaneiro.